Vou amosar unha casa que hai en Carballo e vou falar da figura da Flanús. A casa é esta. Eu escribín un texto para publicar estas fotos en Facebook. Estou creando un álbum que é algo persoal meu que ten que ver co meu proceso de 2022, saindo da pandemia, a agora. Escribín: eu son a Flanús, a muller ociosa que camiña pola vila observando. A muller que reivindica o espazo público e a súa voz para contalo. A Flanús lé a vila, compréndea e crea relatos con datos verificables e outros imaxinarios. A casa das xacias. Eu chámolle así. Unha xacia e un xacio sosteñen a galería. Os dous miran lixeiramente cara á súa esquerda, xusto onde está a porta de acceso á vivenda. A xacia e o xacio observan a quen entra, vixían a quen pasa e, se fai falta, escrutan a quen visita. Como a Flanús, quixen buscar esa lenda que colocase as xacias na vila, pero non a atopei e tiven que imaxinala. Conteina, para min, así. En Galilea, a cidade asolagada nos baixos de Baldaio, esta lenda si a temos, viven as xacias e os xacios. Durante a pleamar, as xacias peitean o cabelo na marisma e, cando o mar do bala, nadan atra os baixos. Alí cantan as súas fermosas coplas para atraer os mariñeiros. Os xacios, desde o fondo, moven as augas e crean fortes correntes e olas que desestabilizan as embarcacións. É así que se provocaron historicamente os naufraxios nos baixos de Baldaio. Alguén, nalgún momento, quizais mesmo por medo ás xacias, quixo honralas na fachada da súa casa e gardar nela a lenda das xacias de Galilea, a cidade asolagada dos baixos de Baldaio. Ou quizais era só unha das opcións no catálogo de figuras do arquitecto. Pero esa sería unha historia moi aburrida. Ao lado da casa das xacias está o Freud. Fronte á casa das xacias está a Policía Nacional. Cando atravesas a praza polo medio e medio, camiñas cara á casa das xacias. Eu son a Flanús. Eu falei de Walter Benjamin nalgún vídeo para falar de totalitarismo e desta especie de merda social, non? Esta especie de decadencia. Walter Benjamin dixo que o ser humano camiñaría na súa autodestrucción e faría diso un espectáculo. Benjamin, en París, capital do século XIX, describiu o Flanúr. O Flanúr é un home que camiña pola cidade e pode ler a cidade. Pode comprendela, pode ver as mudanzas sociais, económicas. O Flanúr crea relatos, como dixo eu aí, non? Con datos verificables e outros imaxinarios. É alguén case invisible, diría Benjamin, que chega a ser parte da cidade,
ao punto que ninguén o ve, como esas casas, non? Que pasamos pola rúa e imos apuradas porque imos para mercar, imos para traballar e levamos anos pasando por unha rúa sen reparar nela. O flaneur é ese home, el describiu o home, que chega a ser invisible porque está un pouco nun diálogo coa cidade. Cando eu lin isto, eu pensei, eu son ese flanur. Logo, busquei. E nalgún momento en Francia, as feministas reivindican esa figura e empezan a nomear a flanús como a reivindicación do espazo público e da voz das mulleres e desas mulleres que tamén ocupan o espazo que desde un punto de observación e tamén crean relato e tamén reivindican a súa voz para contala. É unha forma de habitar a cidade ou eu a vila que é unha filosofía de vida. Ten que ver ca forma na que ti existes no mundo e a nivel local existes na túa localidade. Tamén lin algo de Le Corbusier e todo isto. Eu dixeno, eu non sei nada de arquitectura, pero eu identifiqueime desde a observación e camiñar dunha forma así consciente, introspectiva, observando, dialogando co que te rodea, é filosofía de vida. Ti non tes que saber da arquitectura para admirala. Pero resulta que eu comecei a falar disto e en varias ocasións corrixíronme. Le Corbusier non quería dicir iso. E con esta casa en concreto, eu creei unha lenda, eu falei de xacias por un motivo que era que se uso sereas, como é unha figura masculina e unha feminina, teño que falar dunha serea e un tritón. E a min non me quedaba bonito para contar má historia. E aínda que eu sei que as xacias, as lendas sobre xacias son máis habituais en ríos, en pozas, en auga doce, pois, eu decidín que eran xacias. Porque eu, sobre unha lenda que si existe, que é a de Galilea, esa cidade asolajada nos baixos de Baldaio, eu inventaba unha lenda. E no texto digo, tiven que imaxinar. E tamén me corrixiron a lenda. E pasou algo, era que eu estaba moi contenta porque hai pouco que me identifiquei ca flanús, non porque eu decidise selo, senón porque ao ler a descripción pensei, iso son eu. Eu cando vou á Coruña, eu cando vou a Santiago, eu cando marcho por aí a veces 2 ou 3 días, que agora hai moito que non marcho, e vou a unha cidade ou unha vila, non busco información, e vou, e son a flanús, e cóntome a min relatos, observo as casas, imaxino. É unha filosofía de vida. E daquela tiven unha sensación de que me desmontaron algo que para min era importante. E foi esa sensación, non? De que nos pasa? Que nos pasa nunha sociedade na que todo o corriximos, todo ten que ter unha referencia, e ten que estar interpretado como antes o interpretou alguén que era máis experto que ti. En que momento eu
porque non son arquitecta, porque non son historiadora, porque non son antropóloga. Non podo habitar a miña vila e contar o que me dé a gana, e crear poesía, e crear ficción, e compartila, se quero, e contala, para min, escribila, se me dá a gana, que non lle estou dicindo a unha editora que me publique. Só a quero contar para min, e quero a compartir, porque eu son a Flanús. A Flanús camiña soa e fala para si, pero non está pechada ao mundo. E comparte a súa visión. Hoxe fun camiñar polo río e topei cun home de Carballo que coñezo desde o ano que entrei no instituto e volvín camiñando de par del e eu ia contando estas cousas. A Flanús está integrada, está aberta, e toda, porque é creación, é a miña creación. Cando eu falo con aquelas persoas que valen para escoitar, e que lles importa, como di o meu amigo Paulo, que lles importa o que non lle importa a case ninguén. Eu son a Flanús e transmito todo iso, porque é a miña creación. Crear, dicíao neste vídeo anterior, é unha das cousas que nos dá alegría. Logo danos potencia vital. Se eu son a Flanús e saio e a casa ten xacias, e eu cando paso sei que vou pasar por diante da casa das xacias. A min non me importa como se chame, porque se ten xacias é a casa das xacias. Como a unha casa cun portal verde é a casa do portal verde. E a min dáme alegría volver pasar. Eu pasei moitas veces pola casa das xacias e mireina de fronte, mirei para arriba ao pasar xusto debaixo e tardei moito tempo en crear a lenda inventada, que é ficción, porque, e aí es a Flanús, é unha filosofía de vida, é algo que non está pechado, a vila tampouco está pechada. Eu, ao pasar moitas veces, durante anos, desde que decidín máis reparar, ir lendo, un día cheguei a Walter Benjamin e descubrín esa figura e eu sentín que eu era a Flanús. E daquela acabei de crear unha lenda que ubicase as xacias na vila de Carballo. E esa é a miña creación, e esa é un edificio que, por moi vello que sea, para min está vivo todo o tempo entre tantos de hai. E podo, sobre del, crear novos relatos. Cando alguén che desmonta esa creación, a min ou esta idea, non, de que estou interpretando as cousas mal, non podo interpretar as cousas mal, porque son as miñas cousas, as que cadran comigo. E vivimos nunha sociedade na que nos volvemos tan de pensamento académico, cuadriculado, e que ten que ser así, que se perde a capacidade de crear. E crear non é que cho publique a editora, que non quero que me publique, sí. E non é que cho valide ninguén. A creación é un proceso persoal onde ti pos a emoción, a razón
é a túa maneira de estar. E ás veces parece que che dá alegría e ten que vir alguén quitarche a alegría. Que é o que falaba eu no vídeo este. E ten que ver con algo que está na sociedade, porque hoxe mesmo vin isto na publicación da miña amiga Lupe Blanco, que estrena un espectáculo que se titula Quen inventou o rap. E ela, regueifeira, vai facer este espectáculo. E alguén na publicación lle fixo un copia e pega de onde naceu o rap. Podemos parar de ser tan cuadriculados? Podemos, no século XXI, seguir creando? Podemos vivir plenamente de acordo co que nos nace? Sen ter que buscar referencias, sen ter que buscar persoas que nos validen o que nos nace e o que nos sentimos. Crear, sen que iso sexa productivo, sen que iso te leve a ningún sitio. Ou, como me dicía este home de Carballo hoxe, por min di, ti sempre volves a ti. Que crear te leve de volta a ti, nese movemento circular no que crear é a autorrealización e dá alegría. E a alegría convídate a crear, a vivir dunha forma creativa. Eu son a Flenús. E a veces invento relatos. E creo. E para min a vila está viva todo o tempo. Ata os edificios me contan novas cousas. Co paso do tempo non me val un relato de hai 100 anos. Porque o edificio, de algunha maneira, leva todos eses anos aí. E isto, por se alguén non entende, é lírica, é poesía, leva todos eses anos mirando para nós. E, ademais, a Xacia e o Xacio están ali mirando a praza, mirando a feira. É seguro que aprenderon cousas. E eu aínda sigo aprendendo cousas do edificio, mentres estea en pé. É dicir, que isto non é ningún activismo, que a min non me importa tanto o significado dos edificios, máis aló de para min. Priorizarme, poñerme diante, volver a min e ser o puto centro da miña vida. Con perdón, porque tanto vos solto lírica como a falo mal, porque vallo para todo.